Miguel Ángel Iglesias confirmou a súa intención de repetir como patrón maior de Rianxo. Presentarase ás eleccións previstas para o vindeiro 29 de setembro. A reelección non será tan doada, posto que xa se confirmou unha candidatura alternativa que ten por obxectivo coller as rendas opósito. E nós estamos falando, os da Xunta Xeral que estamos agora, e decidimos presentarnos. Hai outra candidatura tamén que se presenta para a cofradía, pero nós pensamos que, así como tuvamos algúns errores estes 4 anos, pensamos que se poden corregir eses errores. E tamén estamos vendo que o que fixemos estes 4 anos foi positivo de cara ao mariñeiro, non tanto ao mellor como para a cofradía, pero sí para o mariñeiro, que os mariñeiros os últimos 4 anos o que é o salario por persona sí aumentou considerablemente con respecto a antes. E nada, vamos a probar suerte, pois que a xente decida o que vexa el que é o que quere, se quere proseguir con nós ou quere unha nova lista. En base a esta boa xestión, Iglesias confía en obter o respaldo maioritario dos socios para poder dar continuidade a numerosos proxectos, entre eles os acordos co Concello de Vilanova ou con Gealsa para a rexeneración de zonas improductivas. Os últimos 3 anos, en tema de regeneracións, fixemos bastante regeneración, e os nosos proxectos de cada estes anos é volver a regenerar en condicións outras zonas que tiñamos pensadas. Por exemplo, ahora temos un acordo xa feito coa cofradía co Ayuntamiento de Vilanova, na cal que eles van regenerar unha playa e a nós van nos dar área gratis para regenerar as zonas das figueiras, zonas de Gealsa. Tamén temos un acordo tamén xa feito agora con Gealsa, que está poñendo un emisario ahora de 600 metros para fora, e na cal falei con eles, vanos a botar un pouco de grava tamén pola zona debaixo do muro deles, todo por ali, para regenerar esa zona tamén un pouco.